do señor Arias, que sí, me quedei con ela, non? E fala de que o PP defende unha austeridade selectiva. Totalmente de acordo. É selectiva. Non hai austeridade con Unión Fenosa, non hai austeridade para vender Nova Galiza Banco a prezo de saldo, non hai austeridade para pagar os centros de ensino privados, non hai austeridade para pagar a sanidade privada, nin para pagar esos megaproyectos que ninguén reclama e que ninguén necesita. Pero sí hai unha austeridade para establecer salarios na administración pública, para loitar contra o desemprego, para as prestacións por desemprego. Hai austeridade cando falamos de becas, cando falamos de comedores escolares ou cando falamos de pensións. Realmente, sí, señor Arias, o Partido Popular aplica unha austeridade selectiva. Austeridade para os que teñen menos e moita, moita magnimidade para os que teñen moitos. Di que non hai modelo alternativo. Evidentemente non pode haber un modelo alternativo plasmado nunhas emendas parciais. O tuveron as emendas a totalidade e as devolveron, porque non é o seu modelo. O seu modelo austericida, solo ser, por eso sempre votan en solitario. Porque ademais teñen unha auténtica incapacidade para dialogar e unha auténtica incapacidade para ser os que respondan ás necesidades da sociedade e ás necesidades do povo. Vostedes teñen un modelo que non coincide para nada con o modelo da alternativa galega e non se pode plasmar nunhas emendas parciais. Temos un modelo distinto de fiscalidade, un modelo distinto de política laboral, un modelo distinto de política social, un modelo distinto de política económica, totalmente distinto. O tendríamos que partir de outros orzamentos que desde logo non serían feitos por vostedes. Pero o máis significativo de todo isto é que despois dun ano pico xa deste período de goberno do Partido Popular, o seu máximo logro, o que venden como gran éxito, é que se conseguiu vender unha empresa privada a precio de saldo para construir 4 barcos aquí, porque realmente o que vai facer Pemex é montar outro esteleiro en México para levar todo o que se aprenda aquí e depois facer os seus barcos en México. E esta é gracia, a mí non me fai gracia ninguna que o Partido Popular condene o sector naval galego a morte. Non me fai gracia ninguna. Será, bueno, pois un orgullo para vostedes, pero bueno, que os orgullos do Partido Popular xa se sabe como se entende. Nos o que sí pedimos é, e o decíamos, vamos a pedir a votación da emenda 48 por separado. Entendemos que non facelo xa retrataría ao Partido Popular en toda a súa grandeza represiva e antisocial, con políticas que dan igual que non pase mal. O importante é que os amigos do Partido Popular, esos que despois lle fan grandes donativos, podan seguir ganando moito para seguir facendo grandes donativos. Eu lles pido ao Partido Popular sensibilidade social. Estamos no inverno, fai un frío que pela, sobre todo no interior de Galiza. Garantan a enerxía ás familias. Non se necesita moito, é posible, e desde logo, pois, destacaría polo menos un poquinho máis de sensibilidade, xa que os nenos non teñen para comer, xa que non poden pagar o comedor escolar, xa que hai que pagar os medicamentos, xa que hai que pagar as ambulancias, xa que hai que pagar as prótesis, xa que hai que pagar todo, gracias ás súas políticas para beneficiar os seus amigos, teñan a ben votar a favor da emenda número 48 de ALE. Por a nosa parte, apoyaremos as emendas tanto do Partido Socialista como do BNG, inda que temos aí unha dúbida na emenda do Partido Socialista, que en principio, se non se recolle expresamente que a minería que utilice cianuro e o fracking non se autoricen en Galiza, se se excluye ese tipo de minería, apoyaríamos a emenda do Partido Socialista. Si o Partido Popular non acepta engadir esa aclaración, nos tendríamos que abster na votación desa emenda. Nada máis.